El Cécit en narrativa, a obra Torre Nova, de novo en paralela, Pepe Pol de Montefurado, Quiró. Con permiso al punto calor cultural e humano, hay que quedar esquido y solamente arropado en los sentimientos que vos transmitires todos, ¿no? Vamos a buscar las gafas que tienen que levar siempre a ollada con... Bueno, ante todo, muchas gracias. Encantado de estar con vos aquí nuevamente. E felicidades al Concello de Paradela por llevar este acto adiante y ser un modelo a seguir por muchos concellos y demás entidades. Y agradecer que las instituciones pues amparen eventos de este tipo, porque la cultura es a que debe estar siempre viva. Precisamente, o meu relato, esta Torre Nova, va defendiendo o entorno, defendiendo o libro y a cultura que no puede ser nunca esmagada ni aniquilada por moita fuerza que tengan os vendavais y os ventos tirantes. O libro, y o libro galego en especial, tiene que estar siempre vivo. Entonces, este relato que tengo a satisfacción de estar aquí, pues puedo leeros un pequeño anaco de él para no agobiar. Un día, un valente, aproveitando a nocturnidad, logró traspasar a fronteira natural de Alabrada. Marchó a donde estaban os guímaros y, demandando ayuda, consiguió que os hermandiños, levantados entonces en armas, llegaran hasta esta Torre Nova, gaiola da cultura, sartego de manuais e documentos, e ao berro de morran os tiranos, viva Galicia, liberdade para a cultura nosa. Atacaron con fereza, moitos caeron. Aquel señor, vindo que era chegado o seu fin, converteuse no que era, un basilisco, e botando un triste e lánguido quiquiriquí, lanzouse ao vacío dende un dos anacos e das almeas, emprendeu voo como un vampiro. Desapareceu para sempre do seu señorío tras os altos cumes de Manzaneda e Pena Trevinca. Dende as alturas, en máis de unha ocasión, volveu a súa ollada turbiada polas vaguas de rabia, impotencia e odio, e xuraba: "Malditos, volverei". Hai voces que din que hoxe en día, nas noites de inverno, cando o ruinoso castelo está todo envolto no manto da néboa, pode albiscarse no alto da torre esborrallada esa que parece desafiar aos mesmos tempos unha figura que semella ser un cabaleiro templario que berra: "Por culpa do libro galego, eu perdín este señorío de soños e fantasía". Ainda que os hermandiños buscaron esas coleccións da cultura, non puideron atopalas, pois soamente capturando aquel tirano acabarían as chaves de ouro que abrían aquel subterráneo sartego que os sublevados non podían forzar ni romper. Unha cadea pesada e moi grosa suscitaba un enorme cadeado que estaba atenazado a un anel de ferro descomunal que penduraba dun penedo de miles de toneladas de peso. Maldicían ese energúmeno que pensaban marchou cara a Castela, pero levando consigo as que abrían e permitían mover aquela megalítica rocha. Nunca souberon os asaltantes que ese amo inicuo, cando emprendeu voo na súa precipitada fuxida, non pudo evitar que aquelas chaves que sempre levaban unha bolsiña pendurando de su cinto grosso e ancho, tanto que parecía unha soga, se soltaron e foron as augas do sino, levándose aí nese cinto tantas noites o día sempre consigo. Estaba afogando algo tan grande como a vida, a liberdade do existir do libro galego. Vendo que caían, aquel monstruo intentou collerlas coas súas terribles poutas de réptil, pero as chaves se precipitaron nas doce augas dese mítico río. As ondinas da auga, atentas a todo o que estaba pasando, lograron collelas antes de que na corrente desaparecera, e levaronla a súa raíña, esa fada da Ribeira Sacra, a Sibila, que ten o seu trono nun pozo moi fondo deste río azulado e verdoso, pero que naquelas datas ia cuberto dun manto amermillado pola sangue vertida, mentres aquel enemigo de Galicia desaparecía, pero
los tempos volverían.